exército. Ola, parroquia! Benvidas e benvidos outra semaniña máis o Exército Meque, un programa feito para esas mozas que lle rouban a roupa aos mozos. Concretamente suadoiros, xerseis grandes. Pois para vos vai este programa. E pa os mozos que lle rouban as mozas, que? Porque a velas ailas, Que lle rouban os mozos ás mozas? Ai, podes? O que? Pantalóns, sudadoiros, cazadoras, cun crop top. Mira, non vou a decir nada, pero alguén a semana pasada, ou hai dúas, veu con roupa que non era súa. Sí, culpable. E iso é roubar roupa. Ah, quen che di que a miña parella non fai o mesmo que a miña roupa? Imposible. Porque non colle. Non con un collo, somos moi parecidos. Si son do mesmo tamaño. E ti gusta che comprar roupa oversight? A min gustame moito a roupa que temos os dous, entonces está genial compartila. Sí. A veces é máis compro algo pensando que xa vou poder compartila con eles. Oh. Ti tes a perspectiva, claro, ti tes a perspectiva de que se tes unha moza máis pequeniña. Claro, é que a miña é pequeniña, eu sou ser 6 son pero así. ti unha camisetita de tira, así vai quedar impresionante. Rompa, son el increíble máis Hulk. impresionante ainda. Ai, que noxo daría, Dios mío. Uns pendientes ou algo de Sí, un claro. collar, unha diadema. Nós tamén os pendentes é algo que temos en común. Sí. Que nos Bueno, regalamos sí, e que hoxe lle pillou unha a él e logo píllame a min. Que podería iso intercambiar unha rapaza cun rapaz? Que só podería. No, que se podería, porque estou pensando en roupa, pero é certo que, por exemplo... Libros. Libros, que ben fiamos. Pero fiamos demasiado rápido, porque ainda non fixemos a promoción. Bueno, non pasa nada. Sí, non pasa nada porque o importante son os libros e a moda, como Moeva, a marca de moda da mellor empresa de toldos do mundo mundial. Feita con trozos de libros. Pues Non se descarte. unha idea para unha tote bag de Moeva, pois a mellor recortes de libros, evidentemente ficticios, non que collan libros de verdad. Hai unha artesana buenísima, que me encanta, que ahora mesmo, por desgraza, non me acordo do nome, que fai pendentes con trozos de libros en galego. Eu teño uns que poñen larpeira dun lado e terra do outro, e un anel que pon como a miña vida. É como fai. E logo pon como flores disecadas dentro. Esa secan. Claro, e pon resina por riba, entonces que tan cousas preciosas. Sí, é verdade. Sí, é verdade, ten uns anéis moi chulos. Sí. É verdade. Con libros podese facer calquera cousa, así que toldos Gómez, non todo van ser lonas. No, por lo menos libros. Polo menos, non coller libros que xa existan, como fan, por exemplo, na Cidade da Cultura, que non sei se algunha vez fostedes, hai unha bola xigante de libros. Heavy, en galego, que o van remodelando de vez en cando se van pudrindo, non? E iso pareceme a min un estropicio criminal. En plan, collen libros e os poñen ali a intemperie para que se pudran. É casi como un Fahrenheit 451. Sí. Pero en vez de queimalos, deixanos que pudran co tempo. A mellor ahora escribe a Cidade de Cultura e di, no, mira que hai en realidad son libros rotos, descatalogados. Bueno, non libros sei. que nadie quere. Sí, pero é que é raro, sabes? En plan, hai moitas bibliotecas públicas por todo o país que non teñen libros. A mí encántame os locales. Hai un preto da miña casa, un local super aleatorio que vende cousiñas, en plan, laranxas da casa, pois así un pouco de especies e tal, e ten fora uns estantes para que ti collas un libro e deixes outro. Encántame eso. En Arzúa puxeron as caixiñas míticas dos libros ao lado do parque para que os nenos vayan coller libros e deixen libros. Eso pareceme un método extraordinario para que o teu libro non colla polvo na casa ou non vaya para a Cidade da Cultura. Sí. Pois é unha idea moi boa. Por que falan tanto de libro? Porque onte foi o día do mundial do libro, joder. Do mundo mundial do libro. Bueno, día do libro ou día de San Jordi, porque aquí os que estamos medio influenciados por a cultura catalana, claro, para min é o día de San Jordi, para min está moi metido dentro de agasallar o libro e agasallar a rosa, pois iso, que está moi marcada na tradición. E tamén teño que confesar que a primeira vez que realmente vivín ese día foi cando fui vivir a lá, porque sí, porque aquí
sabía que existía o Día do Libro, porque moitas veces no cole o mítico de Sí. promocionar algún libro, facer algunha carallada cos libros. Todos Ese os día días. vais á biblioteca. Sí, vas á biblioteca a Mal, escoller un libro. Mal, todos os días. Eu estou Pero- en contra do día D. Día D, entre comillas, o que sexa. Sí, sí, sí. Estou en contra. De todos. Día de todos, todo ten que ser día de todo. Ña. Tío, a Non hai un a día miña das mellor letras. amiga leva o seu fillo todas as semanas a coller un libro á biblioteca pública de Arzúa. Ten toda a semana como para disfrutar do libro, logo devolve collo outro. Claro, os Porque días ten de... que haber un Sí, día. sí, porque- Jordi, quen eres? Porque están postos aí para recordarnos as nosas carencias. O día do libro, para recordarnos Sí, que non leemos. sí. O día da saúde, para recordarnos que comemos mal, etcétera. Sí, a ver, pero eu me referíame máis que alá víveno realmente como Sí, algo ali moi Heavy, é outra claro. cousa, é outra impresionante, cousa. é dicir, Sí. o mundo editorial ou o mundo da lectura ali víveno Sí, sí. potentísimo, non? É aí todo o mundo á rúa, ao carré, Claro. poñen aí os seus libros, venden as súas rosas, Sí. e dis, wow. É como sabes? Nadal en moi- Estados Unidos. Sí, sí. É como a Feira de Abril en Sevilla. Sí, É unha están- cosa bárbara, porque incluso o propio Corte Inglés, que aquí o temos como certa imaxe que non vou decir, pois joder, collen, tenden a bandeira catalana, non, a senllera toda polas fachadas, e super promoción de Día de San Jordi, e fan aí unhas movidas. Tío, a la colonización. Sí, sí, é como que o viven desde as clases máis baixas hasta as máis altas, non? Eu vivirei fuertemente cando o Corte Inglés de Santiago de Compostela poña hice unha bandeira galega. Sí, é que ese é o tema. Eso sería moi fuerte de Inicio- noso. Una estrelada aí, por favor. No, o rollo é que é unha bandeira catalana oficial, é dicir, non é a estelada ni nada Xa, Ni xa. medicina, nada deso. Nada, é dali, nada. é dali. E dis, jolín, pois víveno moi ben, non? Víveno guai, ti sintes como un certo gusto, que tamén A veces dices unha certa envexa. No, envexa... Sana. Sí, gustaría que a mellor aquí tamén se vivise. Hai un intento de facelo o 23 de febreiro co Día de Rosalía, que creo que cambiaron para o 24, que é o de agasalle un libro, agasalle unha rosa. Sí. Tamén por Rosalía. Exacto. Que estaría moi guai que o petase como peta o San Jordi. Ai, é que se poñen a Rosalía no canto de puño la bandeira, eu tan feliz. Tamén. Unha Rosalía xigante. É Eu- enorme. Un toldo de Encantado. Toldos Gómez. Toldos Gómez, estás perdendo unha oportunidade aí de colabo co Corte Inglés Sí, que... para cubrirlo aí a cristaleira Sí, e veña. pues, seguramente todos encantadísimos de facer eso. Es que non sei que non facemos Pero- no equipo de ideas de Toldos Gómez. Sí, deberíamos Están contratar. perdendo cartos con nós, definitivamente. Literal, están perdendo cartas con Pero Literalmente, pobre. Pero vos vivides tamén o día do libro así tan potentemente? Ou sin máis? No, sin máis. No, sin máis. Sin sí, máis. sí. É que eu son de regalar libros días que non son precisamente do San Jordi. Aleatorio. Porque os libros veñen a ti. E de repente chegas a unha librería e ves un libro que che gusta moito e ti, oi, encantaríame que esta persoa lera este libro. Comprar o libro, regalas a esa persoa. Pero claro, xa véxome con unha ansiedade por encontrar un libro xa ese propio día. Teño que estar preparada de días antes. Meses, claro. Sí, meses antes. Meses. Exacto. E ti no, porque xa dixetes que non celebras nada que sexa día No, de... eu bastante random, de feito, incluso Fácil. tampouco teñen que non ten que coincidir nin sequera cumpleanos ou algo así para regalar un libro. A veces é algo random, ves algo interesante un día nunha librería e dis, joder, esta persona gustaríalle moito. Por exemplo, con Xavi, con alguén así, ves un libro aí detallado de miniaturas, de Lego, de algo deso, ou de Star Wars, unha cousa así, Claro. todo moi ben explicado e ben desenvolto. E dis, joder, este libro, mira que ben, que encaixa que personalidade. Es moi Hasta ben. que estuve en un Malpica e acordeime de ti. Sí, Un rollo, sí, claro. Sí. Teño que dicir que Xavi é moi detallista no tema este, El sabe che atopar un libro que realmente encaixe contigo. Sí, sí. É unha Mira, cousa viva bárbara. a xente detallista. Sí, sí. É Me moi encanta a xente que che regala cousas cando non é o teu cumpleanos e que non che regala nada cando é o cumpleanos porque xa che tuvo ese detalle en algún momento e sabes que se acordou verdadeiramente de ti e que non o recordou Claro, físico. é que sí. ten máis valor un día aleatorio, un agasallo aleatorio totalmente, Sí. pero que sexa que se vexa que hai un estudio sobre a túa personalidade que encaixa co que a ti che mola, ten máis valor eso para min que me regalen algo totalmente random, por exemplo, que me regalen un libro que está lendo todo o mundo, un bestseller no meu cumpleaños, a un libro totalmente que é para min, un día aleatorio. Claro. É mellor o segundo. E que teño por que favor. dicir unha cousa. Hai tanto libro, de tanto tipo, de tanta cousa, que sempre é un regalo acertado. Eu sempre digo, un libro é que é un agasallo perfecto sempre. Ainda a xente que non lle gusta ler. Bueno, hai algún libro que che estou pa cabeza. tamén. No, pero xa porque tú Veleno. non soubeches elegir ben o agasallo. No. Pero se Sí. conoces a persona e vas a coller un libro Sí, que te sí, interesa. sí. Claro. Meu irmán nunca foi moito de ler,
pero encantan os coches. Que pasa se regalo un libro sobre coches? Que se lo papa. Se lo papa, se lo come. Más que coches. Pues eu te iba a decir que a mí me regalaron un libro. Quería pero por resumir. Polo día de San Jordi. Polo día de San Jordi E acertaron. A ver. Sí que acertaron porque é máis un meme que a persoa que me regalou fixo eso de Acting Now, porque se chama El secret de la Palma, que bueno, conta a historia dun pobo de Cataluña, que é real, que se chama La Palma, que se independizou do seu concello veciño. Vale. E hai un certo odio localista, como existe aquí tamén. Bueno, ¿no? soname, claro. Fixeron, en vez da fusión de concellos, fixeron a separación. Sí, e tardaron 17 anos en independizarse. Por eso, cando eu falaba con eles de, bueno, a independencia de Cataluña, dicían, sí, home, O sea, nuns meses van a acércate ao concepto da independencia, pero desde un lugar pequeniño. Sí, é moi gracioso porque esta vila é literalmente unha rúa. Non hai, xa está. E é super verde, rodeada de urbanizacións que queren roubarlle ese verde, non? E é moi guai porque, jolín, parecen as tres besonas, as tres mellizas. Recórdame o da Nación das Rosas. Non sei se sabedes o... Que ilustracións tan bonitas, teño que decir, E aquí están votando para escoller a nova alcaldía. Que cute. Está moi ben, porque a persoa como Agasallou foi a persoa que maquetou. E ao final, como son 400 persoas no popo, pois todo o mundo se coñece. E todo o mundo leu este libro, seguramente, claro. Todo o mundo, claro. E todos os nenos dali están super adoctrinados con este libro, non? Ui, vaya sociedade esa, Sí. Mira, mellor eso cos libros obligatorios da escola, tamén che digo. Vos que onda con esos libros? Pois, a verdad, dependía un montón da persona, o sea, da profesora, e de como che presentara esa lectura obligatoria. Claro. Xa é un drama que as lecturas teñen que ser obligatorias, pero é que senón non son, hai moitos rapaces que non abren un libro, porque ao mellor pois na casa tampouco ven aos pais ou as nais ou as aboas ou así ler, que isto é bastante habitual, non pasa absolutamente nada, entón pois a escola é un bo lugar para eso. E eu teño que dicir que teño moi bons recordos das miñas lecturas obligatorias. Disfrutábalas. Moi bons recordos, porque me gustaba ler, era como un momento moi guai. Claro, pero o concepto obligatorio a veces... E vos pasou algunha vez de emocionarvos demasiado lendo e chorar? Sí. Eso é heavy, Sí. Eu a veces, pasoume unha vez, tiña que parar de ler para xestionar as emocións. Claro, e deixaba o libro nun caixón unha semana e volvía el despois, cando tiña forza. É que en verdad o libro ten un rollo de que... Claro, as películas xenial e é como o mítico que che fan chorar rápido porque estás, pero que o libro fai te imaginar, o sea, estás tendo un mundo interior tan grande e probablemente moi alonxado do que teña Miguel lendo o mesmo libro, porque van ser cousas diferentes. Creo que esa é a máxia dos libros. Claro, tamén, e o problema logo de adaptalas a peli, que como cada un montou a súa película o drama, tamén che digo, porque claro. Nunca vai coincidir para todo o mundo igual. Totalmente. É que eu acórdome, a primeira vez que chorei lendo un libro que era un meniño, recordo ese momento como por que estaba chorando, sabes? Non ten un sentido. Pero claro, imagínate un cativo lendo que o personaxe morre. Claro. E ti, por que morre, sabes? En plan, era unha cousa que non entendía. Pensei que era o Capital de Marx. Que? Nada. Que dixo? O Capital de Marx, pensei que choraras lendo ese libro. Moi probable. Imagínate un neno de 5 anos lendo Capital. Dan con xón aí. O orixe das especies, sabes? A selección natural, que está pasando? Dende aquí é moi importante. Ese periquito. Moi importante animar aos catives e aos non tan catives que nos ven, avisar eso de que hai moito tipo de lectura e que se den a oportunidade de ler. Que isto... E aos pais e nais. Totalmente. Pero hai que sembralo ben. Hai que sembralo ben, non hai que obligar. Non hai que obligar, pero hai que dar exemplo. Eso escoito yo moito a profes nos coles que cando che falan de libros e aos pais e tal, sempre lle din, aínda que custe, se os cativos te ven ler, eles van a acabar lendo. Se te ven andando co móvil, eles van querer andar co móvil seguido. Claro, así pero que... non é unha tarefa que hai que deixarlle só aos profesores e profesoras. É unha cousa tamén que se ten que... Bueno, como a propia ensinanza en xeral, vaya. Ti na casa tes que botar unha man nesa educación, claro, porque senón... Ou incentivar, que era o que vos dicía antes. Eu tiña unha profe que era como, bueno, se te lees o libro, despois falamos un ratiño sobre que che gustou, que non che gustou, se me demostras coliches, se que estuveches interesado ou que fose, pois, é un positivito. Vou non ter en conta para a tua nota final. Pero non puntuaba como non obligatorio. Efectivamente. Claro, pero eso é distinto. A min eu creo que eso entra mellor. Exacto. Pode ser. É que eu non sei cal é a tecla que hai que pulsar para eso, pero está claro que non hai que obligar nun sentido estricto e agónico da palabra. É verdade. Sí, claro, que non se un vos castigo. tiñades algún libro así como mítico
da infancia. Eu diría que os pois que me eu- compraba a miña nai de Gloria Fuertes. Ostra! Sí. Pero da infancia eu estaba falando, eu estaba falando de 5 anos. Eu a traducción en galego do, Sí. do Principiño. Ese libro é precioso. E me parece moi forte, Para mí non me parece para nenos. Pois. Bueno, Pois claro, te- depende. Metíancho con 8 anos ou así, Eu era máis da toupiña que quería saber quen lle fixera aquilo na cabeza. Sí, calés tamén. Ese, sí. Era mítico ese, Ou de Elmer, acordadevos de Elmer? Dun elefante que era de moitos colores. Ai, arcoíris. Jolín, es fixeron que é unha un dos meus serie. libros favoritos e nadie sabe del. Fix- Mira, ves, Juan sí que sabe del. É un libro precioso. Precioso, precioso. Que precioso. forte, non? Sí. Eu recordo un que bueno, de velo nunha libraría que se chamaba, a portada era literalmente IT, ITH, e non é o payaso, é IT. No, ya, la E de que? IT era un dos fillos de Breogán. Oh! sí. Sí. E dis, what? E é para nenos. E Que te guai. conta a historia de como se conquista Irlanda ou se descobre mellor dito e Mola. tal. E dis, mima, estaba moi ben enfocado para os cativos e dis, wow, estabas aprendendo literalmente historia. É que iso está Mentras genial. lea. Eu Sí. acórdome dunha saga que había que era unha pasada, que eu estuvera enganchadísima. É como a versión de los 5 dos nosos pais probablemente que estuveron viciadísimos a esa saga, verdad, Juan? Ves? Que eran os Sempre. megatoxos. No, que Vos dices? acordades vos dos megatoxos? No. Eu dos, Buah. dos bolechas e pouco máis. Bueno, sabe? verá, Pero os, eso non os era a túa bolechas época. xa, claro. Por eso. Pero é que os megatoxos eu Que é acórdome eso de dos lelo, é de Anxo Fariña. Vos sabedes quen é Anxo Fariña? É un ilustrador impresionante e, bueno, evidentemente un narrador de historias tamén impresionante. Era a historia de 4 chavales que tiñan un poder, cada un o seu. Chamábanse Lúa, Faísca, Ruxe e... Ai, como era a outra? Teño apuntado. Algo moi galego. Ninfa. E cada un tiña como o seu poder, non? Pois Ruxe dos animais, Lúa facía conxuros, Faísca era o do lume e Ninfa era do bosque. Entonces, tiñan o toxo tiña unha propiedade Oh, se wow. chamaban os megatoxos. E creo que era que tiña unha propiedade máxica, entonces podíalles permitir viaxar no tempo e no espazo. Entonces, a través de historias relacionadas co mundo tradicional galego, pois co mundo tanto das meigas, dos mosteiros, bueno, deste tipo de mundo, sabes? E a través de personaxes icónicos, o sea, que eran catro iconos de personaxes, e tú eras máis de Faísca, outra era máis de Ninfa, e son como os gormitis, pero versión... Sí, se vexo. Sí, É que sí. eu vexo aí vos nenos botando aos toxos a ver se teñen poderes tamén. No, sabes? era o toxo, claro, tiña propiedades máxicas. Claro. E despois Pero había tiñan... que picarse ou había que... Pois non me facer un- acordo, No, teño que volver a inserir. revisitar. Aquí me imagino en plan Caldo de picándote toxo. por un No, toxo e caldo, te caldo. convirtes aí. Mira, As eu caldo, estou infusión. segura de que isto vai ter comentarios de xente da Arzúa, porque os megatoxos petaron nun Arzúa que flipas, porque veu hasta Anxo Fariña a firmarnos os libros e a facernos en directo os dibujos dos personajes. Moi forte, eu tiña un crash con Anxo Fariña que flipas, porque que esos libros molaban muchísimo. Os megatoxos. Os megatoxos, sí, os megatoxos. Wow. Tiñan adoctrinado. Eu obviamente. tiña E unhas tiñan ganas de unha saber. profe que era super guai que se chamaba Larafuzas, que o seu poder era a intelixencia como concepto. Eran moi guais, Os tío. megatoxos tiñan unha profe. Sí, porque Vale. eran nenos, entonces tiñan Claro. doble vida. A vida de cole e a vida de un cativo normal e corrente Claro. e a vida de un megatoxo. Tío. Buah, parece moi Que tiñan que... buenísima. Sí, pero es que eran flipantes. O sea, eu animamos desde aquí. Eu debinos ler, pois, a empezar como... Tiña 12 anos ou unha cousa así, e eran... Tens que mandar os teus fillos, Juan, ler estes libros. Sí, sí. Os bueno. megatoxos. Pero, aparte, en galego, que, bueno, pues era Pero especial. era ¿no? unha saga, entón, de libros. Sí, sí, sí. Non era só un. Mira, teña, eran había varios megatoxos que van eran ao zoo. No, pues eran os megatoxos e a batalla de Rande. Os megatoxos En serio? e o aprendiz druida. Os megatoxos e tal cousa. Wow. Era super Oh, divertido. pois podemos os megatoxos contra os mequemeques. Oh, sí, Anxo Fariña, por Anxo favor. Fariña, arroba Anxo Fariña. Fai aí por un favor. crossover. Sí, por favor, flipante. queremos loitar contra os megatoxos. Chulísimo, se non sabedes deles, buscadeos e recomendadeos aos chavalicos así, pues eso, de 10 para diante, que son lecturas super sinxelas e moi divertidas. Que guai. E logo 10 menos, que pasa? Demasiados conceptos. Con 10 menos, Claro, a mellor non con 10 anos comprende. menos, no, eso va a toupa. Ah, Eso a vale. toupa está genial. Vai por etapas todo. Sí, ou no corazón do bosque, que era que iba sobre un trasgo nas fragas do Eume, mítico. Es que míticas lecturas de Agustín Fernández Paz, sabes? Era como mítico.
Os de Manuel María, Sí. tamén. Que a mí o que me encanta dese home é que escribía pos cativos sin el nunca ter cativos. Eu creo que ese home escribía polas ganas, ao mellor, que... Añorando o que quería ter. Sí, porque non sei, porque non O tivo... do noso cativo interior, tamén. Sí, eu que Canta se xente di. fai teatro infantil e non ten fillos. Claro, pois é a dominar un código tamén, como outro calquer. Sí, ao mellor máis porque eu lo sentía así, porque ao mellor é a conexión que tamén teño eu con este home, pero sinto que el vivía moitísimo a realidade dos cativos e se conectaba moitísimo con eles, non? E ao mellor notaba que quería darles tempo, sabes, algo que eles compartiran ou que se divertisen, e por iso eu creo que describía tanto. Tío, que é super importante ter xente que escriba para catives e en galego. E non só hai homes, porque, whatever, as lecturas obligatorias das escolas normalmente son de homes, ou tes unha profe, normalmente muller bastante enrollada, que precisamente colle che manda lecturas de mulleres escritoras, ou senón hai moi pouca representación, e temos unha de escritoras aquí en Galicia que lo flipas, pero para todo tipo de edades, Eu lembro no cole que nos mandaban moitos libros tamén de Marilar Alexandre. Sí, é certo. Claro, eu cando a coñecín como adulto, dixen, no, esta señora fai libro infantil, non, que esta señora tamén escribe para adultos. E ademais é da academia. Ter unha doble vida. Pero dixen, claro, eu tiña de pequeno, eu pensaba que os libros infantís os escribían nenos grandes. Encántame. Sabes, porque como era posible, no, que mantivesen ese espírito interior e o pudiesen seguir traspasando cando se tiñan todas as preocupacións encima do mundo adulto. Non entendía, entón para mí eran nenos Ou grandes. tamén o de dicir libros para catives, sí, son para nenos peques, pero un adulto pode disfrutar moitísimo dun libro infantil, porque están escritos normalmente pois cunha delicadeza, con un tato, cunha sensibilidade. As ilustracións suelen ser algo impresionante, estar super cuidadas, o sea que... Eu vou a decir un libro infantil que a xente non o toma como infantil, pero que foi escrito para cativos, que é O Hobbit de Tolkien, é para cativos, non era para adultos. Eu vemos como un libro para adultos, non con caralladas, pero él realmente yo escribía, creo que aos seus fillos ou ao fillo de un editor, algo así. Cando lees, sabes que é moito máis suave a nivel de descriptivo e todo eso, un libro máis ameno. Pero bueno, que Tolkien empezou a escribir para os cativos. Sí. E ao final ese libro era infantil. Pasa que tamén, a vos non vos pasa que con perspectiva de anos, libros que para vos no seu momento foron infantiles, de repente revisitádelos e decides: buah, en verdad isto, visto dentro adulto, ten moitísima máis profundidade do que eu, claro, era consciente que andara cativa. Claro, pero eso pasa con todo. É dicir, ahora que eu penso, non, o Principiño, por que é tan filosófico? Sabes, en plan, por que se pensa tantas cousas? Por que o raposo dá tantos pensamentos, sabes? Claro, total. No, que te facía pensar. A mí eso pásame con todo, as pelis de animación, con as pelis estos de nenos, con los rescatadores, tranquilamente, as pelis estas, sabes? E despois, o que falábamos antes ao principio, como saber adaptar ben un libro ou un cómic banda deseñada a pantalla. Porque eu, por exemplo, penso sempre en V de Vendetta. Xa. Non sei se o Alan... Como se chama o tipiño de V de Vendetta? Alan Moore. Alan Moore. Creo que lle dou o visto bo a V de Vendetta. Non sei, Eu creo que sí, non? Eu creo que de primeiras non, e logo acabou como aceptando, como era algo contra o que non podía loitar. Bueno, pero mira, aí... no, espera. Ainda hai un paso de un cambio de creo que código. Aí hai un cambio de código, porque pasas do escrito ao audiovisual, non? Pero a mí parece máis delicado as traducións lingüísticas, porque a nós, claro, chegarnos moitísimos libros en galego grazas a grandísimas traductoras, tradutores e intérpretes, e que son moi delicados, porque facer unha boa traducción facho o libro. É moi difícil, é verdade. Como traduces estas formas de expresarse, esta frase feita en un idioma, como a cambias para outro. Con esa idiosincrasia, sabes? Claro, como atraes para aquí algo que din en, non sei, Inglaterra dunha forma moi particular. Eu tive a oportunidade grandísima de traducir o libro de Albert Bultran do catalán ao galego, e aparte de ser moi divertido e moi chachipiruli, é unha... Escornaste. Total. O que acabas de decir, expresións que son non só catalás, porque o home lle apetecía escribir en expresións valencianas. Claro. Toma que de aí. Como carallo colles esa forma de pensar que ten unha cultura e a metes nunha expresión propia que diga máis ou menos o mesmo e que siga tendo sentido? E que o neno ou a nena reconoza. Bueno, neste caso é un libro para adultos, pero sí, me refiero. Que digas, non estou metendo a zoca escribindo isto. Ten un nivel de responsabilidade interesante aí. Moitísimo. Que este outro temazo, que é a xente que está moi acostumada a, atención,
ler en castelán, e cando se pon cunha lectura en galego non está habituada a ler en galego e custalle moitísimo esa lectura. Isto pasa, eu teño falado con moitísima xente deso, pero con moitísima, e é algo super curioso. Sí, ou escribir, porque nunca len en Total, galego. sí. Claro, pero eso faste a pregunta de en que idioma pensas e de aí sai todo. Non Pero estou moitas de todo de acordo, Sí, porque sí, eu miña sí, avoa eu pensa sí. en galego Sí. e non dá escrito en galego, tío. Sí. Pero Hostia. porque non, claro, es que non lle ensinaron Porque a tampouco escribir en ten galego. referentes de escrita en galego. Claro, igual é algo contextual. Igual a nosa xeración nos pasa ao revés. Pode ser. Que- Oye, escoita, Bueno, pois por lo menos a min. e tú non traías Cosas chungas. Cosas mequemeques, Sí. cosas chungas, cosas malas sobre a literatura. Libros meque. No, trouxen unha pequena antoloxía de libros, pois libros blasfemos, libros prohibidos, que seguro que todo o mundo, seguro que coñecedes algún libro que estivo baixo punto de mira. My Kampf. Sí, ese en Alemanha está prohibido. Fariña tamén. Bastante interesante. Sí, pero bueno, algún libro que estuvo baixo o punto de mira de algunha identidade, por exemplo, pode ser a Igrexa, ou os gobernos e todo isto. Non sei se tes por aí algún exemplo rápido, logo xa me Bueno, pono. Fariña é o exemplo máis contemporáneo. Sí, eu refírome en todo. A Biblia. A Biblia Bueno, eu sempre sí, claro, digo, claro, a non Biblia. é lectura obligatoria, non, pero pareceme moi interesante lela. Sí, sí. Bastante interesante. Sí, sí. Bueno, realmente cando se prohíbe un libro ou se lle pon algo encima, unha losa ou algo, sempre por algo interesante. Pero sempre merece a eso pena. o que faz é que a xente vai a querer lelo. Ou sí, É unha que chorrada. seguramente logres o efecto contrario cando prohíbes. Eu acórdome que en Estados Unidos prohibiran un libro que era múltiples maneiras de suicidarte. Ostras. Era, vas a prohibir un libro para suicidarse. É dicir, unha persoa que se queira suicidar Faino. vai se suicidar. O único que lle estás dando é ideas de como facelo. Ou unha realidade concreta tamén Pero prohibirlo realmente que esa persoa lea o libro non pode influir bastante pouco Bueno, na pode, decisión. claro, podes entender como que Habría que ler- podes habría que ver o estar libro. inducindo a Sí, é Xa. é delicado, pero bueno. É delicado, Eu non o pero, prohibiría, bueno. de primeiras non o prohibiría. Ou Non prohibir nada, xa partindo un de aí. libro, isto é un detalle así un pouco tal, pero tamén un libro que se prohibeu super interesante sobre como se relacionan sexo afectivamente os nenos, bueno, as cativas e os cativos en temperana idade, que me parece moi interesante. Que prohibiuse. Sí, non, bueno, non me acordo Hai ben un como libro, era o título, pero seguramente sí. non sexa este título, pero hai O Guardián do Centeo. Sí. Ah, sí, sí, sí. Creo que non era ese, ¿no? Pero No, bueno, no. de Salinger, ese libro. Porque apareceu en algunhas con algúns asasinos, non? Non só eso, senón que tamén foi un libro que se prohibiu porque falaba sin filtros da sexualidade adolescente. Claro. E no 50 e pouco que cando se publicou era un escándalo eso, e prohibiuse en moitos sitios de fora das librerías ese libro. Claro, que esa prohibición vai sempre con filtros e censura relacionadas co estado político probablemente no que nace ese Sí, libro. ademais, incluso a día de hoxe moitas veces aínda non se pon encima da mesa todo o tema da saúde mental dos adolescentes, a ansiedade que sufren moitas veces, todo eso aínda se está falando agora, e este Claro. home o falaba nos anos 50 e en vez de intentar aupalo o sepultaron, no? Como, no, este libro no. É que parecía que era un libro maldito, porque como algúns asasinos facían Sí. referencia a él, pues como que lle caíu San Benito, Pero eso non? é un pouco tamén despois. Me dio la idea perfecta para saber Sí. cómo descuartizar ya. Non tiña nada que ver, pero... Por exemplo, outro libro que se prohibiu, non sei se coñecedes, El amante de Lady Chatterley. No. Un libro, Sona moi ben, teño que un libro publicado en 1928 de H. Lawrence, que é un libro que falaba nos anos 20, a finais dos anos 20, das relacións sexuais de forma moi explícita e casi sin ningún tipo de filtros. Que pasa, claro. Pero de forma elegante, ben escrito. Pornografía literaria. Sí, pero non rollo 50 sombras de Grey, que Claro, rollo morbo. No, ben escrito, ¿no? Sí, non la erótica del poder. No, claro, no ahora que... Claro, este libro, evidente, ahora non hai ningún problema para ello, pero foi prohibido en un montón de países europeos. Non vai a ser que a xente explore a súa identidade sexual. E un último detalle que quería comentar, bueno, non sei canto tempo Sí. queda, quedan 3 máis, porque puxo no tarde o cronómetro, sinto moito, pero sabíades que Alicia no País das Maravillas estivo prohibido? Que va? Por onde? Ou en que países? Estivo en varios países europeos e porque se consideraba que era un libro demasiado subversivo para as mentes infantís e que tiña ideas perigosas. ¡Que le corten a cabeza! Claro, non sei que idea perigosa, fiarse dos gatos é unha idea perigosa, sabes? Porque del gato este que Sí. non sei Bueno, que... teño que dicir que o coello daba un pouco de ansiedade. Sí. Bueno. O sombrerero de palla este, tamén. O... Non fiarse de desconocidos, sabes? Como se chama? O este que facía... O sombrero de... No. No, que fumaba, era unha especie de Ui. A que se volve mariposa ao final.
Sí. Era como un Non verme sei co que agora. falaba, que un verme que estaba enriba dunhos hongos. Pero claro, eu creo que Alicia en el País de las Maravillas incita un pouco a consumir drogas. Opiáceos. Claro, o sea, Alicia está en un mundo de las maravillas, Pero explícame. eu acórdome de ver algún vídeo explicativo de que Sí. esconde detrás Alicia, e a mellor sí que había mensaxes que Había eran cousitas. políticas e cousas así. Sí, Bueno, estaba claro, es que aí cada un fai o as da- súas pallas xa. mentais, vaya. O da Reina de Corazón, Sí. estas cousas. Había Claro. claro, entonces se interpretaba que eso, un neno iba a ser capaz de, sabes, de como que de todos esos secretos o esas capas de cebola que había, pues descifrar todas esas historias. Bueno, meus pais prohibironme tamén ler un libro unha vez, teus e non pais? me nada. Sí. Que? Cal. Cando eu era chavalín, como estaba moi, bueno, metido así, que A me mí- molaba a política, Sí. sendo un teenager, prohibironme ler O sempre en Galiza, porque pensaban que iba a ser un terrorista. Joder. A ver. Pero esta historia para marcar, Sí. Carlos. A mí me Lino, e dixen, non é pa tanto, No, é dicir, claro, Resistencia Galega. Si, Resistencia Galega non me chamou tampouco. Non quixeron colaborar. É un pouco de prohibir. A mí meus pais libros non me prohibiron, o único que me prohibiron é local e a partir das 12. Pero Esa é bastante mítica, Estaba distorsionado, non se vía nada. Mira, escoita, pero eu entreime fai pouco que La Bella Durmiente era un libro escrito a fai tropecentos anos que era erótico, ademais, e que falaba dunha violación moi heavy que se deixaba incluso de... Como é a xente que abusa das persoas en estados comatosos barra... Bueno, as mortas son necrófilos, non? sí. Vale. Hai un libro Bueno, tamén deso. pois creo que era que o protagonista violaba a Bella Durmiente nun estado comatoso e quedaba preñada duns xemelgos. O sea, isto é moi heavy. E Pero, por hostia, encima pero- facíase un relato erótico alrededor desa violación. Logo, eso chegou a nós como o conto que nós consumimos e que se siga a consumir a día de hoxe, que sigue sendo e tendo pois aí os seus restos machistas, non? É real isto. Isto é Guau. totalmente real e é moi fuerte e non estou contando nin a mitad de cousas que sucedían en este É que este esos libro. libros eran moi chungos. Moi Pois Disney chungos. como que os bañou un pouco de Sí. colorinchos e cambiaron, pero sí, é Moi chungos, verdade. moi Dios, pero que chungos. fina línea separa un conto infantil do peor da alma humana, Sí, sí. Hostia. Hostia. Sí, é verdade. O Polo Pepe ten un trasfondo importante, Tamén. Bueno, hai máis, Madame Bovary tamén foi un libro prohibido, Madame o Código da Vinci en 2003, un dos máis recentes, pero bueno, non vou seguir por aí. Ña. Que busque a xente libros prohibidos e apareceránche libros mequemeques recomendados por Ah, ti. molaría, Tens que agora facer un blog. A día Sí, de hoy, tiñamos sí, antes, na primeira tempada, eh, Miguel facía o blog dos Mequemeque. Sí, era Estaría guai. moito Eso hai que traballo. recuperalo. Eso Bueno, pobre. Hai que monetizarlo de alguma forma. Que escribías aí cousas, non me acordo nin o que escribías. As túas seciosas que nunca podes facer no programa. Escribía de videoxogos. De videoxogos, É non sei se verdad. tamén algo de literatura, pero De bueno. cine escribirías Sí, algo de que... cine. No, está claro do que me daba gana, porque Sí. xa que iba a facer totalmente desinteresado. Claro. Pero había xente que te seguía, Había xente que comentaba cousas. sí, sí, que decías leía o rollo. decías ti que comentaban. Sí, sí, por porque eu redes. non Pero tiña- escoita, ti recomendas precisamente estos libros que acabas de decir Sí. que son lecturas mequemeques. Pero léchelos para Serían poder lecturas obligatorias Coño. mequemeques. Lecturas obligatorias el Necronomicon é unha lectura obligatoria Oh my mequemeque. god, eso sona fatal. Sí, Suena son o moi de chungo. Necro. O necromo... Sí, bueno, é sobre conxuros e cousas destas do diablo, das sectas e É movidas. dicir, meigallos que están recopilados nun libro. E que pode ser que máis funcione. extenso que eso. A mí non me chungo esas cousas, Din que Xa. falar solo del xa trae mal augurio, así que... Pois non fales. Ya, bueno, fala Sí, un sí, pouco. sí, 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 Solo sí, sí, sí. coqueteo co drama. Pois espero que os mequemeques que nos escoitan coquetearan un pouco con nós nesta divertida sección. Pois do somos programa. románticos co tema da literatura. É difícil Sí. que non poñas románticos. Sí, estuvo moi ben, a verdade. Quedou moi ben. Pensei que ao mellor o tema que... Claro, é falar de libros, pois ao final ao mellor non é tan visual, porque é o que dicíamos antes, cada un se imagina os libros como un quere. Buah, pero sabes que podemos facer? Animar aos mequemeques a que, cando subamos este vídeo, nos poñan unha lectura bastante odiada por eles. Para recomendala, para quen queira lela. E saberemos Non recomendar quen- un libro caralludo, sino todo o contrario. Un libro que a ti non che gustará nada, para ver se a xente se anima a ler. Claro, pero igual é unha persoa o que ti non che gusta, gusta a outra. Claro. Tamén por Sempre eso. vai pasar, Que se sempre vai pelexen pasar. aí nos comentarios. Claro. Ya. ¡Ya! Pues nada, moitísimas grazas Miguel, Lidia e Juan, e a todas vos. Sede moi felices. Tum, tum.